vou ler así algúns textos curtiños. O meu traballo en todos estes longos anos literario foi sempre contestar e buscar respostas a unha pregunta: por que tendemos a valorar máis o alleo que o propio? Ou por que nos deslizamos por unha cultura nosa sendo analfabetos? Esa é a historia literaria de todos os meus libros. E agora vou empezar un pouco polas etapas da vida. A primeira, sendo eu un rapaciño, en 1968, estoupa en varios países de Europa unha especie de revolución estudantil en contra das ditaduras e dos autoritarismos, lóxicamente. Naquele momento estoupa tamén a canción galega, nova canción galega. Empeza a haber cantantes que fan cancións, lóxicamente, con textos. E eu escribo unhas cancións dun libriños moi noviños son, que se chama Cancións para un agromar branco e azul, nunha colección que dirixe Manuel María en Monforte de Lemos e que abre precisamente con este libro. Polo tanto, é unha canción dun rapaciño moi novo, bastante inexperto. E chámase Dixéronme. Dixéronme que o futuro estaba nas nosas mans, porque somos mozos e temos forza. Entón, comecei a loitar por un futuro de luz escintilante. Por todas partes ollei ferro e carraxe. Por todas partes atopei muros e alambradas que acordoaban a ledicia. E loitei máis. Loitei con toda a miña forza e o meu sangue. E volveron a falar novamente. E dixéronme: agardade, aínda non é tempo. Mais adiante, poucos anos despois, escribo outro libro de poesía nunha etapa escura tamén da nosa historia que se chama O ferro dos días. Fai e debuxa a tapa Felipe Senén, que é unha maravilla, me gusta realmente máis co libro. Estamos en 1982 e de os numerosos poemas que ten este libro, eu vou ler este que se chama A fala. Perderte é ficar mudos, matar a conciencia popular, esmorecer, esvaírse nunha terra sen froito e sen ledicia, aguniar no tempo conquistado, entregar o futuro ao inimigo. Nin pistolas nin leis poderán contra ti. Sulagaremos as illas onde te queren gardar. Derrubaremos os museos que están a construir para ti. Seguimos a viaxe con outra etapa moi triste, que é a morte tráxica de Carme, unha irmá miña. Era moi nova e deixounos realmente non só tristes, senón bastante desesperados. Miña irmá e máis eu construímos en Orbazai unha casa na zona rural que era realmente o noso niño. E ali, despois cos anos, foi moi difícil vivir, porque non estaba ela. Destes poemas de Ónfalos, elixo, vou ler este. Quixera entender
o misterio do que xa non existe. A fe non lle dá luz, nin rompe co enigma. Foron a palabra, a dor, a alegría e o corpo no que se facían. A casa deulle espazo ao paraíso, sin saber nós que o posuíamos. Choran as cousas, irmá miña, as que ti lles deche vida, e míranme agora cando buscan a presenza túa coas interrogacións que eu non podo decifrar. Pousache as mans nelas e miráchelas. Eu estaba ali, estaba. Acaso foi todo mentira ou simplesmente fabulación miña? E xa nos días de hoxe, fun lendo poemas de distintas etapas. Este sería a última etapa, é un inédito que canto o amor, pero o amor colectivo, non só o amor individual. Chámase Dereito ao amor e está dedicado a lou, luz e corazón. Mais se tecemos agora os enguedellos do amor, e son as mañás máis teimosas no desexo da súa multiplicación, que será desas heroicas mulleres, dos homes e criaturas que na viaxe obrigada pola mar buscan a vida, atopando pola contra a súa sepultura? Que daquelas outras que asaltan os muros e as fronteiras, levantadas por quen rouban a súa terra e asedian os corazóns e as riquezas coas súas guerras, loando o tempo e sen rubor a paz, o amor para o seu goce tan rico na variedade das súas peles, non é total se cabo dos amantes outros sofren sin o poder celebrar. Ofrendemos, pois, amor meu cada día, unha rosa ao mar dos corpos todos, escribamos coa palabra e a batalla a sentenza firme para que os monstros que gobernan as nacións co látego e a metralla, co odio e o desamor, sexan xustamente castigados. E mentres, amémonos todo o que os nosos corpos e a súa música nos brinden, aínda agora, coa rosa, si, ferida e incompleta do noso corazón. Ben, e xa para rematar, eu escribín máis novelas, ensaio, contos que poesía. Por lo tanto, a maior parte da miña obra é narrativa. E vou ler simplemente de A Casa de Galiaz, un libro de contos que editara no seu momento Tucho Calvo naquele editorial de Biblos e que canto botamos de menos, que agora non temos. E o Tucho interesouse moito por este libro, A Casa de Galiaz. E vou ler o comezo do conto que leva precisamente ese título, A Casa de Galiaz. É de 2003. E di así este comezo.
Gardade os anéis da pedra do lume como aos vosos ollos, dixo meu pai Karnak antes de morrer. Era o guerreiro máis considerado do castro de Arac, da nosa tribo. A casa de Galiaz da miña nai quedou fechada mentres queimábamos o corpo no Monte Ant e pintábamos os circos de roda na súa tumba. Incendiaba o sol as baligotas e os caborcos do río Mahó, e ante o sangue das súas augas, dixo ela, Galiaz, con ollos afundidos: Nirás envenenou o voso pai coa raíz do teixo. Bradou Grianainech, o meu irmán, cara de sol, coa furia do guerreiro novo. Bradei eu, mirándome na súa dor e nos seus ollos. Cando volvemos, a casa de Galiaz fora tomada polos homes de Nirax. Outra pedra do lume botara a nosa, a de paus cruzados e revirados nos seus cabos da casa do tirano. A casa de Galiaz coroa o castro, domina o monte sagrado Ant, onde descansan os guerreiros, meu pai Karnak. Domina o estreito val do Mahó, cara onde nace o sol, e os vales de Lén que nunca percorrín, longos e azuis, por onde se pon. A casa de Galiaz era a alegría da tribo. Karnak, ao pé do esteo que sostén o teito de colmo, levaba reunións. Alí se decidían as cousas de goberno, os tratos do comercio, os casamentos, ou se divertía a xente nova cos traballos das colleitas. Mentres rían e se sobaban, miraba eu para Grianainech e collíalle a man para o sentir na miña calor. Do punto azul, centro dos anéis entallados no lar, salía o lume que nos quentaba, ou o novo metal enrubescido. Os paus cruzados de Nirax non botan a mesma calor. Póñenme fría. A casa de Galiaz é agora unha cova da que non se me permite saír. Nirax, na noite que volvemos do monte Ant, cerroume nela para me forzar. En riba de min, mudaba eu os seus ollos de lume no doce azul dos de Grianainech, mentras as vaguas anegaban os meus. Fuxira meu irmán misteriosamente cando o levaban ao alto dos corvos para o despenar. Miraba eu naquel momento a lúa fría e grande das noites longas e sentín a carreira dos guerreiros de Nirac, os berros e logo a chegada solemne do corvo Ins, comunicándome a salvación que Lug, o innomeável, lle percurara a Grianainech. Aínda sentía o sangue derramado en min polo impostor, a dor fondísima, e pregunteille pola sorte da miña nai. Vendinlla os mercadores de Erín. Dixo a rir, querendo outra vez montarme. E os anéis insistín tratando de o apartar, na auga, na pena
e na dor están, contestou, entrando outra vez en min, coa furia do cabalo. Sabíamos os dous que a casa de Galiaz volvería a ser da nosa tribu, se xuntábamos as tres pezas, primeiro anel, segundo anel e centro azul, que dá a calor que el esparexera polo mundo. Sabíamos que por lei tiña el que me dar unha soa razón para nós comezar a busca, e cumpriu. Mais a morte nosa tamén era un direito de Nirac. Así comeza o conto e así remato. Até outra.